Ten pode comer o que queira, perdona, pero non sei o que comerá, pero de... Pero ele non vai por eso. É porque lle foi facer o conto a... Se ten unha casa, de recibido, unha de recibido non pode estar. Mas Por... menos filhos, Carmen, por experiencia propia, dille. non, é un enfado. Oh, mas... É un enfado así. Hijo, eu non, cando di así. Quen? E hai xente que lle gusta o chorizo. Se o entendedes, ido facendo.